Vamos a ver, o motivo desta roda de prensa é dar conta do balance de produción e da situación absolutamente catastrófica da Ría da Arousa, como facemos normalmente todos os anos ao comezo do ano, en base aos datos de costadeGalicia.gal, perdón, pescadeGalicia.gal. Como dato sinóptico, sin ser o valor económico máis importante, a perda dos últimos 5 anos do sector simplemente do marisqueo, menos recursos máis importantes, referido ás ameixas e o berberecho, foi no seu consulto de redondeando 60 millóns de euros, sin ter en conta a devaluación derivada do IPC. Este dato en si mesmo xa nos fala do devalo productivo da Ría da Arousa, a situación extrema na que estamos, ante a pasividade da Xunta de Galicia, que non nos está botando na man, non está abordando os problemas que ten esta ría e está abandonando ao sector productivo a súa sorte. E non só eso, sino que está proxectando proxectos que son nocivos para o conxunto da Ría da Arousa. Vai ser para toda Galicia e para todo o tecido económico que hai na contorna da Ría da Arousa. Porque o futuro non é facer conserva con marisco de fora, que é o que nos leva a Xunta de Galicia. Porque o futuro non é facer apicultura industrial, que é precisamente o que está promovendo a Xunta de Galicia, e non temos máis que ver os orzamentos de 2026. Os orzamentos de 2026 son unha foto do que pretende facer a Xunta de Galicia. O goberno do señor Rueda pretende introducir a apicultura industrial nas rías galegas, e sinaladamente na Ría da Arousa. Porque, senón, como se explica que máis de 30 millóns de euros dos orzamentos de 2026 sexan para a apicultura industrial e só 11 millóns para toda a pesca da baixura, incluída o marisqueo? Ese dato xa amosa claramente cal é a orientación da Xunta de Galicia. Nos denunciamos que a Xunta de Galicia quere deixar o marisqueo abandonado, quere que morra o marisqueo. Se non se explica que nos orzamentos, coa situación actual, non houbera unhas partidas potentes para abordar os graves problemas que temos. Xa há moitísimos anos vimos facendo estes balances e vimos contrastando o devalo productivo progresivo da Ría da Arousa e facendo un chamamento á administración que ten todas as competencias, queremos lembrar, que é a Xunta de Galicia. E este chamado a actuar, a adiantarse aos problemas e a poner as solucións, como podemos comprobar, levamos 20 anos facendo e non ten resposta por parte da Xunta de Galicia ni da Consellería do Mar. Entón, nós queremos explicar que os motivos deste devalo productivo están claros e están documentados científicamente. Sabemos que hai menos afloramento, sabemos que hai, por tanto, menos alimento, e tamén sabemos que ese fenómeno está totalmente ligado a unha menor renovación das aguas da ría. En a nota de prensa aparece unha cita bibliográfica dun artigo científico do ano 2008 de investigadores do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC de Vigo, donde di literalmente que a extensión e intensidade do afloramento diminuiu un 30% e un 45% respectivamente durante os últimos 40 anos e que, en consecuencia, cito textualmente, el tiempo de renovación de las rías baixas ha aumentado un 240%. ¿Esto qué significa? Significa
que o tempo que pasan as augas dentro da ría é moito máis do doble. O doble sería o 200%. É o 240%. E iso que implicación ten para calquera persoa que teña sentido común? Pois que a contaminación ten un impacto 240% maior que antes. Se eu son a administración competente e sei isto no ano 2008, porque este traballo que acabo de citar e que está aí ao pé de página foi financiado por a Xunta de Galicia, foi cofinanciado por a Xunta de Galicia, é evidente que teria que implementar desde o ano que o sei, que é o ano 2008, medidas de amortiguación e control estricto da contaminación. Isto parece de sentido común. Se hai menor renovación das aguas, hai que ter unha moita maior exigencia no control da contaminación. Que significa isto? Controlar as depuradoras de aguas residuais urbanas e de industriais, controlar os focos, tanto difusos como localizados, de contaminación, que os hai moitos nos ríos e na ría da Rousa. E iso é evidente, o número de focos non ten disminuído nestes últimos 20 anos, sino que ten aumentado. E iso fala do desleixo de Augas de Galicia, que ten todas as competencias. Na actualidade estamos constatando, como fixémonos hai pouco tempo con un vídeo dun vertido no Barbanza, dun vertido que parecía de unha conserveira, e a inacción é absoluta, non se fai nada. O labor de control e de policía dos vertidos o ten Augas de Galicia e o Servizo de Gardacostas de Galicia, que en vez de estar nas lonxas nas que non entra marisco, presionando por si entra unha meixa fora de talla, unha meixa, deberían de estar controlando a contaminación, que está nas súas obrigas legais. E nos denunciamos isto, o desleixo absoluto da Xunta de Galicia. É urxente tomar medidas medioambientais e socioeconómicas para salvar a ría. Medioambientais, o control estricto e a mellora da depuración das augas residuais urbanas e industriais. Socioeconómicas, dar un apoio real ao conxunto de mariscadoras e mariscadores para que podan facer os labores de regeneración que son necesarios facer na ría un diñeiro aportado pola Xunta de Galicia, evidentemente, que é quen ten que sufragar que eses mariñeiros e mariñeiras fagan ese traballo para todos os cidadáns, porque a ría é de todos os cidadáns. Bos días. Eu son o patrón maior de Vilanova da Rousa, chamo Belina Díaz. Só quero facer un pequeno inciso, o que falaban agora aí os compañeros meus. O problema aquí a bordo que temos as cofradías. Non hai facturación, moita xente oímos en comentarios co cese de actividade, que as axudas que nos están dando, que nos estamos facendo ricos. A situación é da cofradía nosa, que falo xa da nosa. Nos levamos un cese 4 meses, despois de 4 meses empezamos agora a cobrar, cobramos 2 meses, o sea, 2.300 euros de 4 meses, o que pagar o seguro, hai que reclamalo, agora entramos en outra axuda que non cobraremos hasta, non sei, hasta agosto ou así. O que non é normal é a situación que está pasando agora tamén, que están chegando cartas, non sei se tedes conocemento, de cando foi o 2020 o COVID, e que están chegando cartas de que hai que devolver e tal e cual. O que non entendemos é, como entramos agora que non axuda, que ainda que non sabemos cales son as bases. Temos que ller agora a axuda do libre marisquero. As bases, o ano pasado saliron en maio. O sea, en base a que a xente colle as axudas se non sabemos as bases.
Despois a xente para de traballar, porque hai zonas do libre que ainda siguen abertas, e despois resulta que pode vir a axuda denegada. A situación? Pois a situación é que todo o mundo está abandonando o mar. A cofradía nosa, Marisqueo Flote, xa está desaparecendo. Este verano están indo 15 barcos, 12 ao mar. As situacións da cofradía son insostenibles. Acabo de falar con patrón maiores amigos meus, e din que a deles xa empezan con deudas. O que veixo aquí que non se mira polas cofradías nada. O marisqueo, o que acaban de decir os compañeros meus, a situación nos, o que Vilanova, nas zonas que están metidas para dentro, como Mosteiro, Ariño, aí empeza a morrer todo. Empezan a ver cáparas de marisco morto, moitos xa que lengua de fora, e a cousa vai ir a peor, está claro. Situación. Hai uns anos andaban as peleas a xente por entrar ao marisqueo. Nos abrimos as plazas agora fai uns meses, e para entrar 12 personas ao marisqueo a pé, e cubrironse malamente, o sea, non quedou nadie libre. O sea, as plazas que hai cubrironse xustas. Dimiteu xente, agora jubilaron xente, a situación que temos é que a maioría da xente é xente maior, e o relevo, como dixo aquí a compañera Inma, isto vai picado. Non se ve intención de que nadie mire polas cofradías, ninguna axuda de nada, non sei as outras, pero nós un ano tomamos 4.000 euros dunha axuda, este ano non sei se tomamos 10.000, o sea, algo ridículo. É a situación catastrófica que temos. Isto non é cousa de esperar un ano, nin dous. A situación este ano vai a ser catastrófica. Iso é o meu punto de vista, nos seus compañeros meus. Buenos días a todos e a todas. Son Villamo, o patrón maior da cofradía de Illa da Ousa. Vamos a expoñer máis ou menos a pérdida de produción nos últimos anos, de 2004 aos anos 24-25. Para que teñades estes datos, na Ameixa Babosa perderonse un 91% de capturas, da Ameixa Fina un 93%, da Ameixa Rubia o 68%, da Xapónica o 27%, o Berberecho o 92%. Un total do 56% de pérdida de produción no marisqueo a pé e marisqueo a flote. Como ben dixía Xauca, son unha pérdida de 60 millóns de euros, máis ou menos, aproximadamente, non? E a cousa non sigue pintando ben, xa que no ano 23 tivemos unha caída enorme na produción polas baixadas de salinidade nos lombos do Ulla e en outras zonas, que causou mortes catastróficas. A situación parecía que quería mellorar un pouco nestes dous últimos anos, pero agora chove sobre mollado, como estamos vendo, non para de chover, as borrascas son continuas, veñen enlazadas unhas doutras, e a situación dese que vai a ser catastrófica para todas as rías. Xa estamos vendo o que está pasando en Oia, e aquí na Ría da Ousa creo que non vai a tardar moito en ver os problemas que vamos a ter nos lombos do Ulla e incluso nas cofradías que estamos xa no medio da ría ou cara á costa, non? Porque ao final, cando hai unha baixada de salinidade, acaba nos perjudicando a todos. A nos pasou nos 2023 que as mariscadoras a pé tiveron que facer un peche dos bancos durante un ano aproximadamente. Este ano creo que non vamos a estar en diferentes situacións. A cousa non pinta ben para o sector do marisqueo a pé e marisqueo a flote. A todos, eu son María Porto, presidenta da agrupación de marisqueo a pé de aquí de Carril. E é sorprendente no que falaba antes Millán, pois en un momento no que estamos bastante mal, os problemas dos lombos do Ulla, que sería pois facer un dragado que levamos anos e anos reclamando para que as correntes volvan a ir por donde tiñan que ir, se nos respostase desde a Xunta de Galicia que non pode ser. E, sin embargo, pois en vez de facer cousas que favorezcan a ría, parece que están empeñados en traer proxectos que van facer todo o contrario, e axudala. O sea, se os dragados do lombo do Ulla non poden ser, non entendo que se podan facer os do Oleret e pretender botar os verquidos na boca da ría. Non é normal. Logo querer, aparte de facer iso, pois
o problema, perdón, o que leva querendo implantar aí moito tempo, como o proxecto de Palas, ou a planta de betume, que queren implantar tamén aquí en Vilagarcía. Penso que son cousas que non van favorecer para nada o marisqueo, nin a pé, nin a flote. Entón, eso cando menos é sorprendente que en vez de traer proxectos ou nos axuden en plans de regeneración serias, que é o que precisa a ría, tanto para os permes de marisqueo a pé, que non decallan, e para o sector do mexillón, que tamén está bastante afectado, o que fan é todo o contrario. O sea, traer proxectos que cada vez o que van facer pois mandar máis xente para casa e que... Eu son Ima Rodríguez Paz, son a presidenta APE da Illa da Rosa, de Marisco. Todo eso que estamos falando van afectando aos pernes. Así como no 2024 había 1.540 pernes, no 2025 xa baixaron a 1.354. Desta última cifra hai que ter en conta que a edade das mariscadoras ven sendo de 60 anos. 156 son maiores de 60 anos. O restante, 574, están entre 51 e 60, perto da xubilación. Entonces, non temos relevo xeracional. As cofradías, as federacións están tendo reunións coa Consellería do Mar, que tuveron unha recentemente pola situación de agora dos novos marisqueiros con estas choivas. Que é o que vos trasladan e que como vedes vos este inverno, vamos, as previsións que tenes? A semana pasada creo que nos mandaron un correo que lle avisásemos na mortaldade que temos nos diferentes bancos. A verdade é que quen foi mirar a playa foi a nosa presidenta da PE. Non sei, polo que me dixo a asistencia técnica, que non había moita cousa de momento, pero non quere dicir que eso volva a aparecer dentro de un mes ou 2 meses o problema, vale? Nós os que estamos xa no centro da ría ou máis cara a sur, pois non vamos a vivir tan in situ como un exemplo o Carril, que está aí a pé do problema, non? A salinidade, creo que eu mirín a semana pasada estaba en 5. O que mirín, pero bueno, non sei agora que estará, se estará Onte foi o día máis alto, onte chegou a 23 en algún momento, porque foi un día de norte o día anterior e recuperou. O problema temos o que decíamos antes, por a pregunta que nos fixo a periodista, e é que hai un mensaxe de preaviso de que van a abrir, o sea, de que van a abrir non, de que van a turbinar porque eso non ten comporta, simplemente ten remosadeiros, e o que fan é turbinar para largarse a auga fora. Ora, é normal que o fagan, porque senón hai risco de inundación, pero o que dicía Xocas tamén é claro, pois se pode facer. Se xa tesen previsións que iba a chover todo o mes de xaneiro, iba a chover todo o mes de febreiro, o lógico que se fixera paulatinamente e non o que se vai a facer agora. Porque se agora se está recuperando a salinidade, vai volver a pasar o mesmo. En riba dun coro, a baixar a desalinidade que nos vai a preparar estes días as novas borrascas que van a entrar, pois, o que dice Millán, vamos ter que esperar, pero non pinta ben. Bueno, levades tempo pedindo un plan de regeneración da ría. Cales serían as 3 medidas máis urgentes que habería que adoptar para empezar a poner un pouco de orden? Un estudio sobre os vertidos, un dragado no río. O máis importante que pensamos, o principal é os vertidos que está dentro da ría. Facer un estudio como Dios manda, pero non un estudio como están planteando a 3 anos sin facer nada. Unha pregunta das federacións que se reúne coa Xunta, o que é penoso é que a Consellería se reúne coa Xunta e non se reúne coas cofradías que realmente son afectadas. Porque as federacións en contacto con nós non se puxeron. Non sei que foron a falar a esa reunión cando non saben a mortandade que temos real. Nin se puxeron en contacto con nós despois da reunión. Eu non sei se foron tomar un viño ou foron a que. Porque é penoso que a situación que se está a vivir, cas pérdidas de pernas que está habendo, tanto en marisqueo a pé como a flote,
que se reúnan e non teñan unha reunión antes, a sabiendas de que teñan esa reunión, con nós para saber o problema que hai. Porque nós si temos mortandade de derecho. E temos mortandade japónica, está aparecendo a japónica que está subindo para arriba e vemos que está a morrer. E o que é penoso é iso, que non se reúnan co sector real. Aquí falase que se une co sector, o sector que son dúas personas, que non falan antes co sector. A mí non me pode ser xusto o que está pasando. E, pois, aparte, é o que estamos falando, co desencoro que vai haber a día de hoxe, o problema vai ser moito máis grave, moito máis alá, só no marisqueo. A día de hoxe, as bateas teñen cría de mexillón. Sabemos a escasez que hai de mexillón, de cría. Moito desa cría que está aquí dentro da ría vai morrer. Que se vai facer sobre eso? Ten algo planteado a Xunta? Planteou yo as federacións? Porque é un sector que está dentro das cofradías, ou nós témolo. Que pasa? Que unha cofradía que tiña un sector de bateiro non se pode mirar por ele, ainda que sea agricultura. Deberían de mirar por ele igual. Bueno, pues muchísimas gracias por vir y esperamos poder dar mellores noticias na vindeira Mañana a noticia é os millóns que daban invertido no sector.